Bueno, buen día. Hoxe un día decisivo para Galiza, porque vivimos tempos nos que está en xogo que modelo de sociedade queremos e que futuro queremos para Galiza. Polo tanto, expreso o meu desexo de que a sociedade galega acuda a votar, de que os cidadáns participen masivamente, porque vivimos tempos realmente importantes, e estou total e absolutamente convencido de que hoxe o noso país iniciará un cambio de rumbo que a Galiza lle espera un futuro mellor despois destas eleccións. Moitas grazas. Para estar o máis relaxado posible ao longo da xornada electoral e logo a última hora da tarde desplazareime á sede central do BNG a facer seguimento da xornada. Como dormiu esta noite? Pois a verdade é que ben. Vin unha película que me axudou a desconectar, porque na vida é importante desconectar en todas as facetas, El Padrino número 3. Eso sí, o tempo que vi a película ia seguindo o resultado do Deportivo, e nada máis que faltou un gol para dar a sorpresa e empatar o Barcelona, pero logo dormí moi ben, sinceramente.